Eva Barrio, bos días. Bos días. Non é domingo 23. Non. É sábado 22. Non vai a ser que digamos que hoxe é domingo 23 e mañá se xa un sol extraordinario, un día solleiro, e nos collan xa nun renuncio. Pois sí. Mañá farás un ano como alcaldesa de Ríos. Vas a ser a alcaldesa de Ríos ou a candidata do Partido Popular á alcaldía de Ríos. O 28 de maio, non? Non hai sorpresas. Non hai sorpresas, vou ser a candidata, sí. Entón non foi tan duro este ano de xestión? Foi un ano duro de xestión, sí. Sí, pero reconfortante. Sí, moi duro. Duro por qué? Duro porque todo era prácticamente novo para min. Non é o mismo estar de concelleira nun concello, ao que só asistes aos plenos e pouquinho máis, que a actividade diaria dun concello. É moi dura, é moi complicada, e hai un montón de problemas. Empecé así con dudas, incluso dudar sobre as miñas capacidades, porque é humano pensar, aí serei capaz de lograr algo ou non, pero bueno, a medida que foi pasando o tempo, cada vez me animei máis, me ilusionei máis, e bueno, estou moi contenta coa xente, sobre todo coa xente do Ríos. Creo que tuve unha boa acollida, estou contenta. Sei que tes boa prensa entre a prensa, sei que tes moi boa prensa entre os teus compañeros de partido a nivel comarcal. É dicir, que fuche un pouco unha grata sorpresa, non? Que poida que había xente que tivese pois, algunha dúbida de como podía ser a túa figura como rexedora dun concello como Ríos, é que está sorprendida de que te superache ou que superache as expectativas que eles que tiñan expectativas iniciais sanas, evidentemente, sí, non? Sí. E ese é o que se percibe incluso dentro da túa propia formación, o Partido Popular. E a xente que di, a xente de Ríos que é o que di. Que percibiche ti desas visitas que estiveche facendo tanto en decembro como recentemente? Nada, eso, unha moi boa acollida, a xente cariñosa comigo, entende perfectamente o reto, porque foi un reto, unha situación, o concello non está nunha situación precisamente bollante, bueno, pois, moi ben con ela, moi ben. Con respecto ao concello, moitas dificultades, sobre todo a nivel financeiro. Sí que se notou un cambio importante, porque polo menos viuse máis veces a figura dun rexedor barra rexedora en Santiago do que se vía antes. Sí. Foi porque tiña que ser ou por obrigación, porque se precisaba, ou foi porque ti xa tiñas claro por onde tiñan que ir os... Bueno, pois a visita a Santiago e as consellerías, a diputación e a todos os sitios é obrigada. Un ten que pedir para o seu concello aquilo que necesita. Estou moi boa acollida nas consellerías, están me sumando moito e aportando moito. Por Consellería parte, como a de Política Social, estamos aquí no centro de día, que bueno, creo que foi un pouco unha herdanza, un chisco envelenada que che deixou o teu compañero Francisco Armando, non? Poida que fose unha infraestructura un pouco máis grande do que precisaba Ríos, que ten os seus custos de mantemento e acabas de obter aquí un apoio importante, unha subvención comprometida por Política Social para polo marcha. Hai obras que acabamos de comprobar, de colocación de estores, de equipos de refrigeración para aire acondicionado para o verán e demais, sí. Que xa o convirte nunha instalación, aparte de toda a tramitación, sí, burocrática que estaba tamén pendente, e que vai a empezar, pois, se non é agora, será dentro de un mes, agora xa sí. No, pero, o día 1 de maio. O día 1 de maio. Con que o día 1 de maio este aberto. Pero isto vai depender un pouquinho da xente que queira estar aquí. E hasta agora só temos 5 interesados. Esperemos que de aquí ao 1 de maio que aumente, porque a capacidade, en principio, vai ser para 15 personas. Uh-huh. E, bueno, vais a seguir a fórmula da Casa do Maior, eso permitiralle que sí, as persoas que tamén estén de algún xeito xestionando poidan incluso obter algún tipo de aporte económico por parte de Política Social para esa actividade. Vamos a ver, o maior logro que temos agora do Centro Maior é que todas as actividades que se van facer aquí van a ser gratuitas. A proposta inicial, que era de centro de día, os usuarios terían que aportar a... Sí, en función da súa renda, do seu grado de dependencia. Exactamente, pois agora vai ser gratuito. E ademais vanse facer outro tipo de actividades aos que van poder asistir outras persoas que ao mellor non son tan maiores, pero que tamén van poder facer.
O sea, que además como centro de día también será un centro, un chisco multiusos, un ¿no? Multiuso, sí, porque de feito, además, si puedo, quiero cambiar o gimnasio, quiero cambiarlo para aquí. Para que sea un poco más abierto a otro tipo de actividades también. Uh-huh. Entonces, por ahí vamos. Bueno, ya te ves como alcaldesa 29 de mayo. Bueno, yo tengo que pensar así. Si no, hombre, espero revalidar, sí. Yo estoy esperanzada en eso. No sé con qué resultados, pero sí, contome ganador. Ya tenemos el programa feito, o sí. Aquí hay poco que programar, ¿no? Un concello. No, tengo programa feito, un programa ambicioso, muy uh-huh. ambicioso. ¿Alguna línea que nos queiras...? Marcar el futuro del concello. Porque durante este año tuve tiempo a revisar absolutamente todo. Pues sí, las líneas principales van a basar fundamentalmente en la agua. Que un ben escaso xa en todas partes. Y que hay que tomar medidas ya. Las energías renovables, o medio ambiente, por supuesto. Y luego el sector agrícola y ganadero que está, hay que potenciarlo. Aparte de eso, también quiero... pues fomentar a recuperar todos aquellos sitios que podamos hacer turísticos, o sea que, no sé, algún punto que teníamos de visita, cultural, bueno, lograr que xente que veña ao Castelo de Monterrey ou a Fortaleza de Monterrey, que vai ser o núcleo fundamental da zona, vamos, o motor da zona, pues que tamén veña a Ríos. Hai algún aldeado do municipio que este delicada nesa situación, que precise unha actuación urgente, bueno, a nivel de abastecemento, saneamento, sí, envías... Sí, sí, de abastecemento temos tres núcleos, que son Mourisco, a Veiga do Xeixo e Castrelo da Baixo, que pretendo, bueno, pretendo mellorar. Teño previsto xa algún proxecto xa fun pedir. Compartimos un amigo en común que sempre me dio o mismo, cando lle falo que vou a falar con Eva, valga a redundancia, é o mente que... aquela extraordinaria zona de baño. O mente tamén o teño presente. Pero teño o presente a nivel cultural. Ahora non... temos dous focos na mente que son moi importantes. A parte do que é o río e o entorno en sí, o moinho e todo o que temos por ali, a zona de baño e todo eso, pois temos unha cousa na mente que é a curva de España, a curva do Enxeñeiro, que temos que potenciar ese lugar. Ademais, había xa, creo que un documental, non, creo, sei, sí. Un documental feito dos carrilanos, que pretendo de aí sacar un polo de atracción. E co tempo, pero non agora, porque só vai levar tempo, nos temos unha ponte moi importante na mente que hai que recuperar. Aproveitando a máis que por ali pasa o camiño de Santiago, pois por aí van os tiros do mente. Tamén a nivel agrícola forestal, estás traballando xa de xeito importante a través da Consellería de Medio Rural, sí, non? Sí, que temos un apoio, importantísimo do conselleiro, está volcado totalmente con esta comarca, non só co Ríos, sino que a comarca. E por aí ten que ir o futuro de Ríos e da comarca, sobre todo dos concellos como o meu, como Ríos. Entón, o futuro, eu teño por futuro, a verdade é que me gustaría recuperar a zona de Viñedo. E lograr un polígono agrario de recuperación do viñedo. Porque do que se está falando é só de castiñeiros. Sí, a mí gustaríame diversificar viñedo, olivo e outros cultivos alternativos que xa van surxindo por aí. É un polígono industrial que sí estaba trazado e que non chegou a levarse adiante. Eso é o máis dificultoso. Primeiro porque o lugar non me parece o máis adecuado. Siento eu se a alguén lle parece mal isto, pero non me parece o máis adecuado. Eu creo que o lugar do polígono industrial sería Fumaz, que está perfectamente comunicado con, bueno, pues, a autovía, con Portugal, con Verín, e que, bueno, que sería, ese sería un proxecto, penso eu, que patelo en conta a nivel comarcal. Para Cativada, temos algún... Para Cativada vamos a seguir incentivando todo o que podamos, vamos a facer todas as actividades que podamos con eles como hasta agora, que eu creo que este ano que se fixeron moitas. Vamos a intentar seguirme saliendo. E para a muller, porque esa era unha das túas apostas, non? É dicir, de que ao Concello de Ríos tiña que se llever que estaba gobernando que era unha muller, non? Eso era, foi unha das túas primeiras afirmacións na entrevista de hai case un ano. Sí, eu creo que eso xa se notou, Xa se notou, pois, nos pequenos detalles que non... bueno, que non se tiñan tanto en conta, eu creo que xa se notou bastante. Uh-huh. Estamos facendo tamén actividades por todos os núcleos, para as mulleres e para os homens que se queren anotar, que non son moitos. A verdade é que
poderían anotarse máis, pero xa o estamos facendo, E a nivel de cartos, a situación económica, sei que esta é a pregunta incómoda que sempre ten que haber en todo tipo de entrevistas. Bueno, a nivel de cartos, son sincera, o Concello sigue con problemas, pero tamén é verdad que o Concello durante este ano eu creo que non notou a falta de cuartos, pareceme a mí. Todas as actividades culturales que se fixeron durante o ano pasado foron totalmente gratuitas para o Concello e non perdemos ninguna. Fixemos actividades para os nenos, para os maiores, para a xente pois, máis ou menos da nosa idade e houve para todos. O sea que, bueno. Contemplase a posibilidade de que baste máis tempo no Concello do que está, que sei que está moito. Bueno, é verdade que eu non de cara a un mindeiro mandato. É verdade que eu non estou moi presente durante a semana. E a xente a min veme os lunes e os martes no despacho, pero tamén é verdade que eu recorro os núcleos todos do Concello durante todo o meu tempo libre. Bueno, intentaré estar máis, esa é a idea. Alguna porra, xa non só para Ríos, sino para o resto dos concellos da comarca, a nivel electoral? Vamos, eu creo que os resultados máis ou menos manteránse, tal cual están, imagino. Eu creo que sí, que os resultados serán similares aos anteriores. Non aposto por máis. Non... Aquí, nos Ríos? Bueno, aquí nos Ríos, sí. Pero non sei, antoxase no Vilar de Bos, que temos aquí a Carón. Eu creo que tamén. Que hai algún... Bueno, o concello máis movido, ¿no? Sí, bueno, sí, a verdade é que tuvo este ano ten moita actividade, sí. Bueno, eu creo que tamén se manterán os resultados. Eu penso que a Adriana sacará moi bons resultados electorales. Moi ben, pois nada, pois moitas gracias, Eva. Gracias por estar connosco de novo. Noraboa por escoitar que foi satisfactorio este ano o que lle tiñas tanto medo. Tiña medo, sí, esa é a realidade, que lle tiña medo. Pero bueno, hoxe vexome forte. Cansa moito ser alcaldesa. Son as 24 horas do día, que a cabeza non descansa nada. Sempre son cousiñas que van surgindo, cando sales dun problema, meteste no outro, bueno. Experta da Radio Galega, por exemplo, para preguntarche por un piloto que non estaba aquí, lamentablemente falecido, sino moito máis adiante. Máis adiante, despertame, sí, os medios de comunicación, a verdade que me chamades moito. Eu agradezco, bueno. Tomamos nota de chamar máis todavía. Vale así. Vale así. Con eso nos quedamos. Gracias, Eva. Moitas gracias.